Ola a todos e a todas. Hoxe en 21 días en gallego vamos a traballar un texto descriptivo. Texto descriptivo: aves urbanas, as veciñas invisibles. Saberías dicir o nome de 10 aves que vivan preto de ti? Diferenciarías o canto dunha merla do dun pardal? Nos núcleos urbanos convivimos nunha gran diversidade de aves, pero pasan desapercibidas aos nosos ollos. Moitas aparecen nas cidades un refuxio ante os depredadores, facilidade para tener comida e un bo clima. Ofrecemos a descripción de 3 aves urbanas que habitan todo o algo na cidade, identifícaas e protéxeas. A merla, esta ave mide unos 25 centímetros, a femia ten a plumaxe de cor ternosa e o peteiro marrón, mentres que o macho é negro e co bico longo e alaranxado. Aliméntanse de vermes, seméntanse e froitos. É coñecida polo seu canto melodioso e bonito. O pardal ten uns 14 centímetros, presenta unha plumaxe con tons castaños e agrisados e ten o peteiro pequeno e forte. O macho ten unha mancha marrón escura alrededor dos ollos que pode cubrirlle o peteiro. Aliméntase de sementes e de invertebrados. É habitual velo peteirando entre os restos de comida das persoas e a ave que mellor adapta esta cidade. O xílgaro. O seu tamaño é inferior ao do pardal, 12 centímetros. Ten a parte frontal da cabeza avermellada, con dúas franxas, unha branca e outra negra. O tronco é de cor marrón e as ás amarelas e negras, con manchas brancas. Ten un bico longo e aficado que lle permite extraer sementes de cardos e outras plantas para alimentarse.